O confinamento está despertando sen dúbida a creatividade de toda a cidadanía. En estes tempos de encerro son moitos os que queren aproveitar as redes sociais para tratar de reinventarse. Con este obxectivo nace Oito Mans, un proxecto formado polos escritores Ledicia Costas, María Lado, Daniel Landesa e Miguel López o Hematocrítico. Xuntos crearán a través das redes sociais o libro Cara Momia. Nos empezamos a quedar os sábados para tomar un vermut e pensábamos que o confinamento iban a ser pois unas semanas, como nos dicían no principio, e primeiro falamos de que tal nos ian as cousas, de como tal, pero segundo iban pasando as semanas empezamos a propoñer cousas porque víamos que estaba cambiando moito e tamén pola nosa propia diversión, porque bueno, somos autores, somos amigos e divértenos inventarnos cousas e experimentos. Os escritores aseguran que este proxecto é un reto para eles, pero están convencidos de que chegou o momento de reinventarse. Que é tamén un reto para nós traballar en equipo, porque ainda que somos colegas e nos levamos moi ben, non é o mesmo quedar para tomar café e sentarnos a traballar todas xuntas cara ao mesmo obxectivo, que tamén é un reto moi fermoso para nós. Un reto é complexo encaixar esta escrita en común usando únicamente os medios telemáticos, que son os que temos disponibles agora, e non podendo poñer en común en persoa. Este proxecto non sería nada sen o público. O obxectivo é que todos os lectores sexan partícipes e teñan un papel fundamental no libro. Imos argallar un sistema de votacións ao final de cada capítulo. Ese sistema non empezará a primeira semana, a primeira semana os capítulos son de presentación de personaxes e tramas, pero a partir da segunda semana pois imos colgar con certa unha vez por semana enquisas en Instagram dando as opcións para que os lectores e lectoras poidan decidir por que camiño vai avanzar a trama. O que si tamén vos podemos adiantar é unha obra onde a historia antiga ten unha importancia moi relevante, dai o título de Cara Momia. Cara Momia arrancará o vindeiro luns co primeiro capítulo. Cada semana os escritores irán subindo a rede 4 deles ata chegar aos 24 que formarán o libro.